biblioteca do Ceo de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde estamos a falar dende a nosa radio, Rufo Soños. Hoxe temos unha invitada moi especial, chamada María Canosa. María Canosa é unha escritora galega coñecida por os seus libros de literatura infantil e xuvenil, tamén como xurado en programas da Televisión de Galicia, Cifras e Letras e Como a un allo. Temos o gusto de tela aquí con nós. Bo día, María. Benvida ao Ceo de Celeiro e grazas por vir a compartir con nós esta mañá. Que sintes ao ser tan famosa e que os teus libros teñan tanto éxito? Bo día, grazas a vos por convidarme, por pasar aquí un día aprendendo moito tamén pola miña parte. Tan famosa. Eu non me sinto así tan famosa, nin sei se os meus libros teñen tanto éxito como dades a entender agora. De feito, para mí é unha sorpresa cando pola rúa alguén me recoñece. E faime moitísima máis ilusión cando me recoñecen polos libros, non pola faceta televisiva. Como me sinto? A carreira de escritor, o camiño do día a día, ao longo dos anos, ás veces é un pouco duro, porque ás veces un séntese moi só, non? A carreira de escritor, o traballo de escritor, ás veces é moi solitario e ás veces pois non está moi valorado, non? Pero cando chegas ao final, o destino, cando saen os libros, cando coñeces os lectores, a min encheme de pulos, non? E renovo a ilusión. A mí encántame cando falo cos lectores e me acribillades a preguntas, e me cuestionades todo o libro, da miña vida, como traballo. Para min, esa proximidade é maravillosa. Daslle outra vida tamén as historias, os libros. Entón, síntome reconfortada despois de todo ese traballo en solitario, despois de todo o esforzo. A verdade é que é unha recompensa moi grande. Cal é o premio do que máis te sintes orgullosa? Eu sempre digo que o verdadeiro premio é cando ven un lector, se achega a min, e me dá as grazas por escribir ese libro, ou me di que lle encantou ese libro, ou que o vai volver ler, ou que continúe contando a historia que comeza nese libro, non? Ese é o verdadeiro premio, día a día. Pero sí que é certo que para min o premio Merlín foi un premio diferente, un premio moi emotivo. Se teño tempo contemos a historia. Niña, co premio, sí? Ben, porque é un amor aí que houbo que cultivar ao longo do tempo. A mí, cando me preguntaban cal era a miña meta como escritora, eu sempre dicía que me encantaría levar o premio Merlín. Pero é certo que non me presentaba. Entón, un día a miña nai, que ainda que non pareza, as nais sempre teñen razón, pois díxome que lle parecía moi ben a miña meta, pero que como non me presentase, pois que non moi andar. Entón tomei nota e dixen, pois vou facer unha historia, vou na presentar. E fixen un libro que intentase reflectir realmente que era o que eu quería transmitir cos miñas historias para vos, non? E escribí un rubicundo, e tive unha sorte de que quedou finalista. Pero non levou o premio, porque xa vos advirto de que teño a especialidade do mundo de ser finalista en moitos premios e logo non levaros. E non pasa nada, que aquí estamos igual. Pero, como despois decidiron publicalo, foi un libro que gustou, dixen, pois, ano que ven, vou intentalo. Entón, escribí unha Cazola de Estrelas. E vou non presentar, e vou quedar finalista. Entón, ese ano dixen, home, pois quen sabe, non? Outra vez estou aí, pode ser. Pero non foi. Pero cando reclamei o original, dixeronme que lles gustara moito a historia, que non gañara, pois, por pouco, porque debatiran moito, que intentase cambiar sobre todo o formato da última parte, porque fixerase unha cousa original para facer algo distinto, e foi o que non lles gustou. E dixen, bueno, pois nada, cambiamos sobre todo a forma de contar a última parte, que a historia era a mesma, e vou presentalo. E foi o que fixen. Ese ano non escribí unha historia nova, dixen pasar o tempo, lo volvín a ler, corrixina, volvín a enviala. E volvín a quedar finalista. E entón dixen que ese ano era o meu premio, claro. Eu non estaba o 100% convencida, pero tiña moitas posibilidades de levalo na miña cabeza. Entón prepareime. Estive nerviosa esa semana, a ver se me chamaban, xa preparei a roupa para ir a entregar o premio, xa preparei o discurso que ia dicir, e agardei.
e podía agardar ata hoxe, porque non mo deron. Entón, a mí sorprendeume, non porque non mo deran, senón porque eu estaba convencida de que se non mo daban por ese libro non mo ia andar nunca na vida, porque xa era a terceira vez vencida sempre, pero que por riba xa era un libro que xa quedara finalista, xa me dixeran o que menos gustara, xa me dixeran onde coxeaba o libro, xa o cambiara, que máis lle podía facer? Nada. Entón foi como dicir, pois non me presento máis o Premio Merlín. Hai algún ingrediente que eu non uso na miña literatura que non chega a facer o libro completamente redondo. Entón teño dos opcións, ou facer un libro que levase ese ingrediente máxico para levar o premio, ou pasar do premio. Entón empecé a pensar que era o ingrediente máxico, empecé a obsesionarme un pouco, ata que volvín as miñas orixes e a decatarme de que non hai nunca un ingrediente máxico nun libro, e que eu ademais non escribo para levar un premio. Eu escribo porque creo no que fago, porque creo que é necesario, e porque me gustaría escribir libros que vos fixeran sentir tan ben como eu me sentía cando lía. Entón dixen, nin ingrediente máxico nin Premio Merlín. Eu vou escribir o que a mí me apetece escribir. E quero facer un libro que vos faga sentir o mesmo que eu cando lía. E que era o que me pasaba a mí, que me convertía no protagonista desa historia, que me metía dentro desa historia. Entón dixen, nada, eu vou facer unha historia que me apeteza, que sexa o protagonista un neno ou unha nena como a vos, como era eu, e que vaya o lector ao lado do protagonista todo o tempo, a carón del, que non saiba a historia antes e a descubra despois o protagonista do libro, nin ao revés, que foi o protagonista que me conte. E entón así podedes converternos en Muriel cando que irades. E escribí o libro, e lino, e quedei convencida do que eu quería contar con esa historia. Pero tamén estaba convencidísima de que un libro tan sinxelo nunca ia levar o Premio Merlín. E entón xa non me preocupei en mandalo, ata que volveu a voz de miña nai, que me dixo, pero ti non estabas escribindo algo? Sí. E non ibas presentar ao Merlín? Ah, sí, pero non. E dime, pero non, por qué? Ah, por que non? E dixome, non hai un por que non. Por qué? E entón eu dixenlle, mira, é que paso de que me volvan a deixar finalista outro ano máis e non o leve, porque o ano pasado pois levei a verdade un chasco. E dixo, me pareceme moi ben, pero ti que te crees? Que vas quedar finalista sempre? Que todo o que escribas xa é merecente de ser finalista? Ti pensas que ser finalista non significa nada? Xa é un premio. E tiñe toda a razón do mundo. Claro, como sempre, as nais. E quedou unha intriga de que eu estaba convencida de que non ia levar o premio, pero dixen, pois o mellor a historia ainda así gusta, ainda que non sexa un premio, é das que máis gusta, por non mandar, porque eu sou unha señora mirada. E entón mandei un. E quedei finalista. E mira, me levei case máis un desgusto que unha alegría, porque dixen, non pode ser que me pase isto a mí. 4 anos seguidos, non. Xa é pasarse cunha persoa, non cebarse aí con alguén. Dixen, bueno, pois mira, da igual, é igual, son finalista, tan mal non escribo, pois xa está. E esquecíme do premio. Esquecíme que non contaba levalo. Non preparei roupa, non preparei discurso. E a las 8 da tarde van e chamonme. E dime que o premio é para mí. Chorei como non vos podedes imaginar. Despois entraron os nervios, que digo, que roupa levo, todas esas cousas. Pero no principio foi, non o podo creer. Este ano non, que este ano non me tocaba. Pero que os premios son así. E os xurados son xente con gustos particulares, obxectivos e subxectivos tamén. Entón, gustoume moito levalo, porque eu levaba eso, uns anos facendo as beiras o Premio Merlín e non caía. Pero tamén me gustou moito por ser o libro que era. Un libro que me volveu a lembrar por que escribo eu. Cal é a esencia de escribir. Non é para levar un premio. Non hai que poñerse un ingrediente máxico. Eu escribo co corazón e pensando no lector, algo que aprendí de miña nai. Sempre penso nos lectores. Pois non podo esquecer iso. Entón, bueno, como non o esquecín, igual por iso levei o premio. A nai que tamén era escritora deixou algún consello? En xeral, o consello dela é sempre que leamos moito. E que leamos cousas moi diferentes. Eu sempre digo que o máis importante para min de ler, máis que aprender, é que nos volvemos máis críticos. Coñecemos outros puntos de vista, vemos as cousas dende outra perspectiva, e entón volvémonos máis críticos, máis ricos no noso pensamento, non? E ler tamén é iso, coñecer outras maneiras de contar as cousas. O que sí, normalmente somos das primeiras que nos lemos mutuamente. Eu a ela e ela a min. E entón ímonos dicindo, antes de pensar que ese libro se edite, se quera, o que nos gusta, o que non nos gusta,
o que pensamos que quedou mal explicado, o que non cadra nesa historia, somos moi críticas. Entón, case máis que un consello, son críticas así dos libros en concreto, pero positivas, claro. Algunha das túas obras é autobiográfica? Bueno, non é exactamente autobiográfica, pero hai unha novela para adultos que se chama Disparo, que eu escribín cando estaba no paro. O título é un xogo de palabras. Vivir dende dentro a situación desas persoas que non atopan un traballo, por moito que o busquen, levoume a pensar que ás veces, se non vivimos as cousas, non as entendemos. E que como é xente que non fai moito boureo, pois ás veces non lle damos a importancia nin lle facemos o caso que merecen. Entón eu quixen darlle voz a esa masa de xente que está un pouco silenciada. Entón, non son vivencias exactamente propias, pero sí que son moitos sentimentos e cousas que me pasaron a mí. E de feito é como un diario, son 31 capítulos, cada capítulo é un día do mes desa persoa. Cal é o teu escritor favorito? Non son unha persoa que teña moitas cousas favoritas, nin número favorito, nin cor favorita, nin comida favorita. Teño moitos números que me gustan, moitas cores que me gustan, moitos escritores, moitas comidas, depende ás veces do día, non? Pero, bueno, a base de preguntarme, obrigadesme a pensar. Sí que recoñezo un par de debilidades, unha delas é Castelao. Castelao para min é un xenio, é polifacético, é por riba, con 2 frases e 8 liñas, define a sociedade que el vivía nese momento, que por desgraza non é moi diferente a que vivimos hoxe en día. Esa capacidade de síntese, esa arte que ten aí para debuxar, para buscar ironía, para retrancar, bueno, para min é un xenio. E logo, outra persoa escritora pola que sinto debilidade é por miña nai. Non só porque sexa miña nai, que supoño que tamén influe, porque vexo medrar os seus libros de maneira diferente. Eu, ás veces, vou lendo os manuscritos a man, e vou dicindo, escribe máis que isto gústame e quero saber que pasa, non? Por como ela entende o oficio de escritor, por como naceu, por como soubo evolucionar, por como se renova continuamente, e polo que dicía un momento, porque sempre pensa no lector. Para ela é o máis importante. Da igual que o libro se venda máis, menos. Cando está escribindo, nin sequera sabe se lle van publicar ou non. E non lle importa, nin se vai ser un libro que se venda moito ou pouco, saia na prensa ou ninguén fale del. Ela pensa o que quere contarlle o lector e por qué. E entón, non perder ese obxectivo, para min é indispensable. Estudaches a enxeñería civil, algo moi diferente da literatura, pero aínda exerces de enxeñeira ou adicas o teu tempo só a escribir libros? Exerzo de enxeñeira cando teño traballo de enxeñeira. Traballei en empresas privadas, e os últimos traballos que fixen e que fago son como autónoma, e sigo traballando con cousas máis pequerrexas, con estudos e proxectos máis pequeniños, porque agora traballo só como autónoma, pero sí, continuo. Bueno, reparto o tempo como podo, roubo o tempo tamén como podo. Na nosa clase limos 2 libros teus, foron Muriel e o Neno Inverno. No libro do Neno Inverno sacaches algo da tua vida? Carai, que ben sabedes ler. Mirad, o libro do Neno Inverno naceu de min, da miña experiencia persoal. Eu creo que era unha historia que levaba dentro moitísimos anos, pero unhas veces non sabe cal é a chispa, a faísca que prende a luz desa historia. Porque eu puiden ser Alberto, eu puiden ser ese Neno Inverno, pero non o fun, por sorte. Non sentí a necesidade de contalo ata que empecé a ver casos e casos e casos na prensa, na televisión, na radio, de nenos que estaban sendo acosados. Entón, fíxome reflexionar moito en quen fun eu. Eu con 3 anos, que empecé a ir á escola, eu ia á escola con zocos. Agora hai uns zocos maravillosos que fai Elena Ferro, que teñen estampados e cores que son chulísimos, pero daquela ninguén usaba zocos. Tivemos que ir a un zapateiro para que me fixera os zocos para min. Ninguén vendía zocos, fixemos a mantenta.
porque eu collía moitísimas infeccións da gorxa. E o médico dixo, mire, esta nena colle as infeccións da gorxa polos pés porque lle enfría e colle infección de gorxa. Se a nena quixera poñer uns zocos, a madeira illaba e non collería tanta, pero non os vai poñer. Miñera dixo, sí, que os pon que a nena moi boa e moi obediente. Fixeron uns zocos. Teño un remuiño aquí no nacemento do pelo que non me deixa levar floco. É moi difícil que eu cambie de peiteado porque non me vai o pelo, quedan así disparados para arriba. Entón levaba sempre un chicho así de lado. Tiña uns lentes moi grosos, agora tamén os lentes son super bonitos, pero daquela eran marróns, e o cu dunha botella, as miñas lentes non se diferenciaba moito. E por riba levaba un parche nun ollo, porque tiña un ollo vago. Estive 1 ano e medio cun ollo tapado con un parche. Entón eu puiden ser o foco de moitísimas chanzas e burlas no colexio. E non lembro nada malo daquela época. Non lembro que se meteran comigo. Eu estou convencida de que me chamaban 4 ollos e pirata como calquera outro. Pero non chegou a afectarme porque entre todos, entre os compañeiros, entre os profesores, entre os pais, quitaronche importancia. Entón eu non lembro nada diso. Si lembro unha cousa mala desa época, que era quitar o parche. Non era poñelo, era quitalo, porque tiña un pegamento que era terrible. E entón, meus pais antes poñeron a man para quitar un pouco de pegamento, tiñan un cacho, e logo sacábano e pegaban no ollo, pero aínda así pegaba tanto que me levantaba pelos das cellas. Eu tiña as cellas grosas, entón claro, cando me quitaban o parche de noite para dormir, levábamos os pelos das cellas e caían máis vaguas, eu prefería xa dormir con el, que tamén vai a parches que había antes, non eran de debuxos como agora. Un día ia rescatar unha foto e a poñer aí nas redes para que, sabes, se non tiven ningún problema daquela, agora tampouco. Entón, non lembro nada máis que iso. Entón, as cousas poden ser así. Ti podes ter moitísimas eigas físicas e visibles que se vexan e non ser acribillado pelos teus compañeiros, non? Pero temos que facelo entre todos, porque pode ser. Entón, a mí dame moita mágoa que ás veces non sexa. E todos temos debilidades e todos temos fortalezas. Algúnas vense moi fácil e outras non se ven. Entón, esas debilidades que non se ven pasan desapercibidas, pero todos temos debilidades. Algúnas físicas e outras, pois non. Pero hai que ser conscientes de que todos temos os nosos problemas e que todos podemos axudarnos e cambiar esta sociedade. Entón, o neno inverno podía ser de pequena. Por sorte, a miña historia foi ben diferente. Coñeciches unha vila tan fermosa como Martiñeira do libro de Muriel? Aí eu sempre digo que Cartaria e Martiñeira, que son as dúas vilas que aparecen en Muriel, son a mesma. O que pasa que unha é gris, é escura, e a outra está chea de cor e de vida e de luz. E o único que as diferencias son os muros. Cartaria ten muros, Martiñeira non ten muros. Entón, nós somos os que podemos facer que a nosa vila, a nosa sociedade, sexa Cartaria ou sexa Martiñeira. Porque nós somos os que podemos poñer muros, barreiras, os demais. O mellor non son muros físicos, pero son muros psicolóxicos, internos, sobre os ideais. Ás veces pensamos que todos teñen que vestir como a nós, pensar como a nós, escoitar a mesma música que a nós, que lle gusten as mesmas cousas que a nós. E os que son distintos, o rarito, o friki. E apartámonos. Moito ollo cos frikis, Porque eu sempre digo que Stephen Hawking, un gran científico, pois foi un friki. E como el, moitísimos outros, que seguro que eran diferentes aos demais. Pero mellor eran diferentes porque teñen unha mente privilexiada. E se os chegamos a apartar, non somos conscientes da cantidade de avances que nos perderíamos na nosa humanidade. Entón, nós podemos poñer muros, apartar a xente que é diferente a nós, ou non. Entón, nos podemos facer que a nosa vila, a nosa sociedade, sexa Cartaria ou sexa Martiñeira. Bueno, para mí Martiñeira é a aldea da miña infancia, na que todos éramos iguais, non había ningún tipo de discriminación, as diferenzas para min son riqueza, diversidade, non? Eu soía no verán, pero era unha máis. Bueno, para min Lires, que é a miña aldea materna, é a miña casa. É tan bonita e luminosa como é Martiñeira, pero supoño que nos lugares nos que un é feliz, veos moito máis fermosos. Entón, bueno, a fermosura tamén está ás veces na nosa cabeza. En que te inspiras para contar as túas historias? A inspiración un non sabe onde está. Pode estar aquí mesmo, dentro deste cuarto. É o que vos dicía antes, non sei
que vai ser esa faísca que prenda esa historia. Pode ser algo que me pasou, como no caso do inverno. Pode ser un soño que se me repetiu moitas veces, como a espreita na penumbra. Pode ser algo que non me pasou nunca, como Rubicundo. Pode ser un desexo, ser a sociedade como é Megumi, non? Como loita ela, pero como fai dende a cabeza, pensando, non? Sen tomar a xustiza pola man. Pode ser calquera cousa, pode ser unha noticia no xornal. A saber, unha pregunta dun encontro, dunha entrevista de radio. Bueno, ata aquí a visita de hoxe. Encantounos poder falar contigo e esperamos volver a verte. Un bico e de cá a próxima. Moitas grazas a vos, o prazer foi meu e cando queirades eu volvo.